O pasado 16 de setembro de 2013, a CIGA presentaba en Compostela a campaña en prol do crecemento económico e da xeración de emprego en Galiza. As diferentes accións desenvolvidas en todas as comarcas viñeron acompañadas dunha recollida de sinaturas para levarmos ao Parlamento Galego as nosas propostas mediante unha iniciativa legislativa popular. Desde entón, e durante case 7 meses, socializamos nas rúas do país as máis de 100 medidas que poderían atallar a crise a que nos abocaran as políticas neoliberais, e que os diferentes gobernos o mandado da Troika teiman en aplicar. Con esta campaña alertamos, ademais, dos altos niveis de desemprego e precariedade, da crecente emigración da mocidade e do completo desartellamento dos sectores productivos na Galiza, xerando unha economía cada vez máis dependente. Unha situación que para a CIGA sería reversível sempre que Galiza contase coa soberanía precisa para aplicar políticas deste estilo, tendentes a recuperar a nosa capacidade productiva, alén de reactivar o depauperado poder adquisitivo da clase traballadora e mellorar as condicións laborais. Son heróis. A CIGA organizou por todo o país marchas e manifestacións que lograron visibilizar a campaña. Foron moitos quilómetros, non sempre baixo as mellores condicións climatolóxicas, percorrendo as diferentes comarcas. Vigo, Lugo, Pontevedra, Coruña, Ferrol, Compostela, Ourense, mais tamén vilas como Monforte, Carballo, Vila García, Verín, Betanzos, Rianxo, Mondoñedo, Vila García, Cangas ou o Barco de Valdeorras foron algúns dos núcleos acadados nas marchas da CIGA. Este treito da campaña culminou nunha manifestación en Compostela o 19 de outubro, onde confluíron manifestantes chegados das diferentes bisbarras para poren en común días de esforzo en prol da necesidade dunha mudanza no modelo económico. Son heróis. Na segunda etapa da campaña, a nosa militancia iniciou a recollida expansiva de sinaturas por todo o país, alén de realizar numerosas asembleas de delegados e delegadas, encontros con comités de empresa e exposicións públicas para informar das medidas a pé de rúa. Alén da xuntanza mantida pola executiva da CIGA cos diferentes grupos parlamentares, a nosa central reuniuse a nivel municipal coas agrupacións políticas para explicar a ILP. En moitos concellos logramos levar a debate mocións de apoio á iniciativa, logrando eco nos medios de comunicación e evidenciando aquelas forzas que se negaron en rotundo a apoiar as nosas propostas. Despois de case 7 meses de campaña intensiva, que de diferentes formas acadou todas as comarcas da nosa terra, chega ao punto culminante da mesma. O esforzo militante logrou acadar máis de 30.000 sinaturas para levarmos a ILP a debate parlamentar, duplicando requerimentos legais para o trámite da mesma. Será agora cando as diferentes forzas parlamentares afirmen o seu compromiso coa clase traballadora galega ou, pola contra, teimen en se situar en fronte das necesidades da maioría social. Damos as grazas aos centos de delegados e delegadas que colaborastes nesta campaña, na recollida de sinaturas e nas diferentes movilizacións, reafirmando o papel da CIGA na loita de clases e demostrando, máis unha vez, que a nosa capacidade organizativa e combativa nace da loita colectiva de todos e cada un de nós. Desde luego, no es cierto, salvo alguna cosa, o dicho de otra manera, es total y absolutamente falso.